Por haber desbordado todas las previsiones que teníamos en el Museo de Pontevedra. Poder ver a Picasso, a Miró, a Kandinsky. Y crear y hablar de qué significa la imaginación y la libertad futura del potencial imaginativo y también del potencial de libertad. Y reiterar mi agradecimiento a la Fundación Thyssen y a la Fundación Jove. Habéis venido y que disfrutéis de la exposición. Muchísimas gracias. Esta exposición con cariño y muy... Ver a arte, ver esta exposición, ver todo o que se nos mostra sin presuicios e sin medo de pensar que non o imos entender, deixarse levar, deixarse empapar e a ver que nos susire, a ver que nos di e a ver en que nos transforma. Na brevísima visita que fixemos agora se nos falaba das ganas de contar que temos, ao final todo é un conto que se vai transmitindo e todo é como cada un o perciba. Por tanto, eu invito a que fagamos iso, e estou moi de acordo. Recuperemos as cousas que valen a pena, deixemos un pouco menos de tempo para as novas maneiras de ocio que todos adoramos, ás veces sin saber moi ben por qué. Netflix é un perfecto exemplo, hai outros. Por lo tanto, disfrutemos do bo que ten, pero sin esquecer que ás veces nos perdemos cousas que valen moitísimo máis a pena, probablemente. Este museo, se decía tamén na exposición, que cada vez que alguén ven e o coñece por primeira vez, todos din o mesmo, que quedan sorprendidos do maravilloso que é, deste tesouro escondido. Por lo tanto, directora, presidente da Diputación, diputado responsable de Cultura, conselleiro de Cultura que está aquí, o que temos é que ir pouco a pouco remediando iso, poñer en valor e sentirnos orgullosos do que supón este museo, do que supón para a cidade de Pontevedra, do que é a cidade de Pontevedra gracias a este museo e a enorme vida cultural que ten e de como o proxectan en Galicia. Galicia é arte para moitísimas cousas e vaise facendo con pequenas mostras e ás veces con mostras como esta, a máis importante en 20 anos, que merecen a pena, que nos permite coñecer, ver directamente obras de autores que parecen inalcanzables, que ás veces hai que ir a outros sitios para velos, pois van estar aquí durante un tempo en Pontevedra, dialogando con obras que estaban no museo, que aproveitarán tamén para poñerse en valor todavía máis e, por tanto, noraboa. Ás veces a cultura vale a pena se a sabemos contar, senón ao final está escondida, ninguén a percibe e nos perdemos moitísimas cousas. Por lo tanto, aproveitemos esta oportunidade e eu lle recomendo a todo o mundo que non a perda. Moitas gracias.